Que tal, como están? Benvidos. Os ultimanse os preparativos en moitas cidades e vilas para recibir mañá o Reis Magos. En Santiago parece que non vai acompañar o tempo, pero iso nunca foi motivo para que a cabalgata non se desenvolverá polas nosas rúas. As súas máis estades, como é habitual en Compostela, chegarán á estación do tren, farán no ás cinco e media da tarde, para despois facer o seu percorrido pola cidade. Un percorrido que rematará na Praza do Obradoiro, onde está preparada un festival infantil. Mañá os máis pequenos e seguramente algúns non tan pequenos vivirán a noite máis máxica e agardada do ano. Os reis magos chegarán a todas as casas dende Oriente para repartir ilusión en forma de agasallos. E como é tradición, poñerán pé en terras compostelás baixando dun tren na estación ás cinco e media da tarde Non se agardan cambios meteorolóxicos para mañá, pero todo parece indicar que as súas majestades desafiarán o tempo e percorrerán as ruas da nosa cidade para a ledicia de todos. Así que, para non perder detalle, tomen nota do seu camiño. Dende a estación do tren continuarán pola Rúa Santiago de Chile, Frei Rosén do Salvado, Praza Roxa, República do Salvador, Orreo Praza de Galicia, Rúa da Senra, Porta Faxeira, Rúa do Vilar, Selmírez, Praza das Praterías e a última parada, a final, a Praza do Obradoiro. Ali está preparado un festival infantil galego cheo de actuacións musicais. Música que, por certo, acompañará a Melchor Gaspar e Baltasar durante todo o seu percorrido. E como non, non faltarán os caramelos. Só queda agardar a hora e desfrutar do paso das súas masestades. E fixense ben, porque despois, pola noite, xa saben que ninguén os ve. E non só en Santiago, como dicimos, a ver a cabalgata, tamén en moitos puntos da comarca. Imos coñecer a de Ordes, onde está preparado un breve percorrido polas rúas para rematar despois no pabillón, onde as súas máis estades recibirán os cativos nos seus tronos. Tampouco faltará unha chocolatada. O Concello de Ordes se atén todo listo para que os reis magos tamén visiten os pequenos do municipio e dos arredores. Melchor, Gaspar e Baltasar teñen preparado un percorrido que hoxe nos explicaba o alcalde e que terá unha duración aproximada de 30 minutos, iniciándose ás 4 e media da tarde. Iso sí, como vos previsores e ante o mal tempo que se agarda, o fin de festa será no pabillón Castelaúón, onde as súas majestades recibirán os nenos e nenas nos seus tronos. Temos a, a previsión tal cual está na no nosa programación de facer o percorrido pola rúa saindo desde o Museo do Traxe, Rúa da Canteira, Alfonso Senra, Rúa dos Lagartos, pero xa finalmente ao pabillón a verdade é que o percorrido, tal como o tempo apunta, o mellor queda un pouquiño desmerecido, pero, eh, por suposto, que despois o que se xa ha chegado ao pabellón, coa recepción xa as súas majestades, e despois ali estarán os tronos, e no, no, no mesmo pabellón os cativos e os maiores terán a oportunidade de disfrutar de doces, de, tamén de, de probar un chocompe e un chocolate, e haberá uns fotocalls, e unhas pouquiñas actividades para que poidan pasar da mellor maneira posible a tarde de mañá. Dende o Concello agardan que a xente se anime a recibir os reis magos a pesares das inclemencias meteorolóxicas. A previsión é dunhas 2.000 mil persoas. Si temos a sorte de que o tempo non o permita, de que non o percorrido si haxa persoal e que poden disfrutar das carrozas que temos preparadas tanto para os reis como para os paxes. Si non, de todas as maneiras, a xente, pues, por suposto que está convidada ao pebellón, e ali eh, agardamos unha gran afluencia de, tanto dos nosos veciños como dos concellos limítrofes. Todos os anos ven a suceder e agardamos, eh, temos unha previsión de que o supervisión temos os 2.000 participantes no día de mañán, no, no, no acto da final desta de programación de Nadal. A chegada das súas majestades de Oriente será o gran colofón a unha programación de Nadal coa que o rexedor de Ordes está moi satisfeito. Moi contentos e moi satisfeitos con todas as actividades, a programación que, que neste caso eh, preparou o Departamento de Cultura, o noso Concelleiro de Cultura, foi moi amplia e os veciños a verdade que tiveron unha moi boa aceptación de todas e cada unha delas houve moitísimas actividades na, na Casa da Cultura onde poideron disfrutar desde eventos de máxia hasta contacontos e despois un, un evento que foi moi importante que foi o Festival de Nadal da nosa banda de música que encheu o auditorio e que estamos moi satisfeitos polo tanto con que un ano máis que xa son 24 este, a, este acto desta festa de, de Nadal na que participa a banda de música de Ordes tivese tan, tan boa acollida Xaben que non hai lugar onde non se vistan de festa para recibir mañá os reis magos. E os protagonistas desa noite máxica, desa noite de reis, son os máis cativos que agardan con ansias, con ilusión, en moitos casos tamén con moitos nervios, abrir eses agasallos que lles pediron as súas máxiestades en días anteriores. Oxe pasamos por unha xoguetería para coñecer cales son as peticións estrela dos pequenos para este ano Melchor, Gaspar e Baltasar virán cargados coa princesa Disney Frozen. Tampouco faltarán os xogos que teñen que ver coa cociña impulsados polos programas televisivos. Iso sí, os xogos tradicionais de mesa seguen a aparecer tamén nas cartas aos reis magos. As cartas de todos os nenos xa están enviadas. En Melchor, Gaspar e Baltasar apuranse en conseguir os xoguetes que deixarán nas zapatillas dos que mellor se portaron este ano quixemos saber que foi o que máis pediron os nenos e nenas de Santiago, xa que os gustos van mudando, e moitos xoguetes que o ano anterior eran un éxito, agora xa non o son tanto. E o caso, por exemplo, das bonecas Monster High, pois as nenas de Compostela decantáronse neste Nadal polo mundo Disney de Frozen. Os nenos, pola súa banda, fixeron que os reis esgotasen nas xogueterías a patrulla canina. Eh, para niños, la patrulla canina, El perro este que sale nos dibujos das series de televisión que hai hoy día E foi un furor Já empezou un pouco no verano a tener bastante demanda E agora se agotou prácticamente todo Estete un par de peluches que pode haber por ir perdidos Pero lo que é o cuartel de policía e as figuras han, han volado o sea, Se han llevado todos os reis As pues prácticamente, tamén el Frozen Frozen porque ya la muñeca, la princesa, las amigas y después todos los complementos como son los maquillajes, eh, sets para vestirse las niñas, los disfraces, ahora que viene carnaval es muy pronto, pues también lo están pidiendo. Y después hubo otra cosa que ha tenido mucha demanda debido a la serie de televisión que es todo el arco milenario, En Lego, las, los bloques estos de construcción han sacado una, una colección de todo relacionado con Star Wars, e e en la el arco milenario en concreto es una das piezas la máscara de todas as que tienen en catálogo e xa agotado prácticamente en toda España. E non quedan obsoletos algúns xoguetes, tamén o fan os gustos, a barreira entre nenos e nenas é máis difusa que antano, pois agora as cociñas xa non son cousas ou de rapazas e os coches teledirixidos aparecen en máis dunha carta feminina. Estas cosas que hay en la tele hoy día, el Masterchef Junior y todas estas zarandajas que estamos viendo en la tele, pues implica pues, que los niños pidan cocinas. Después, también es muy importante eh, que los niños estén viendo en su casa sus padres pues, cocinando, cogiendo una aspiradora, y los niños emulamos, igual que yo cuando era pequeño, emulaba lo que estaban haciendo mis padres. Las niñas están pidiendo también coches de radio control porque ven que mamá también conduce y mamá trabaja y entonces ya van pidiendo cosas diferentes a, a lo clásico que era antes, cocinas para niños, coches para niños. A pesar de todo, hai cousas que nunca cambian. Así, as famosas Barbies ou os máis clásicos xogos de mesa seguen a ser tendencia. E agora que xa os reis mercaron todos os xoguetes, só nos queda recomendar a todos os nenos que se porten ben e que mañá preparen un bo recibimento para Melchor, Gaspar e Baltasar. E ademais da ilusión pola chegada dos Reis Magos nestes primeiros días do 2016, tamén andamos a voltas cos balances do que foi o 2015. Precisamente esta mañá o voceiro do PSOE quixo facer unha valoración dos gobernos do ano anterior. Paco Reyes cualificou de decepción tanto os seis meses do Partido Popular como os seguintes de Compostela Aberta. Pro voceiro socialista, O goberno de Martiño Noriega peca de falta de xestión, de incumprimento do programa electoral e de paralización de proxectos, ademais queixouse de non saber absolutamente nada dos orzamentos para este ano. Paco Reyes volveu neste primeiro día de traballo do 2016 co resumo do ano anterior baixo o brazo. O voceiro socialista quixo comezar o Aní novo facendo un balance político do que non saíron ben parados nin o PP que gobernou nos seis primeiros meses do 2015 nin o actual executivo de Martiño Noriega que está a fronte do Concello dende xuño. Para o PSOE os dous gobernos son decepcionantes. O dos populares dixo foi un desastre e o de Compostela Berta non cumpriu as expectativas de cambio o que Compostela Berta tiña criticado duramente durante a campaña electoral e nos compartimos moitísimas, por non decir todas esas críticas aos proxectos do Partido Popular, mudáronse no momento en que Compostela Berta tomou posesión xa como goberno, mudáronse nunha asunción absoluta dos postulados e dos proxectos punto por punto do Partido Popular. Carreira do Conde, Montero Ríos, comedores escolares, guarderías, grúa e hora, a Estación do Ave, a Edar, a Rotonda de Galeras. Isto sí que ten sido, ademais, unha sorpresa desagradable para o Partido Socialista, isto sí que ten sido unha pinza de Compostela Aberta co Partido Popular, pero unha pinza que se lle fai a cidade. Ademais, para Paco Reyes, o actual equipo de goberno non cumpriu durante os seis últimos meses do 2015 co seu programa electoral. Como exemplo, o socialista alude á falta de interés na municipalización de servizos ou á falta de xestión. Primeiro, porque non fixo absolutamente nada con respecto á municipalización. Non existe unha auditoría. Non existe ningún análisis custo-beneficio que permita tomar a decisión de municipalizar a prestación de determinados servizos públicos. é a pensar, por exemplo, pues no tema dos comedores escolares, que Temos exemplos de concellos que sí que o teñen municipalizado, pero ademais concellos limítrofes. Estou pensando, por exemplo, en Ames que un dos referentes. Despois a contratación tardía de toda unha serie de cuestións que tiñan que estar previstas. Estou a pensar nos comedores escolares, estou a pensar na iluminación de Nadal. Todo o mundo sabía o 13 de xuño cando ia a comenzar o curso escolar. Neste sentido, os socialistas destacan que as únicas propostas visibles de Compostela Aberta foron a aprobación da compra de coches para a policía local, a mudanza nas datas festivas e un intento din de suba indiscriminada de impostos. En canto aos orzamentos, Paco Reyes non critica que estean sen aprobar, pero si lamenta que a día de hoxe non se coñeza ningunha proposta. Imos agora cunha recomendación musical esta mañá o madrileño Tato López, afincado dende hai anos en Santiago, presentaba o seu segundo disco titulado Más allá de las palabras. Estará o Benres no teatro principal acompañado dos 14 músicos que participan no seu traballo. Ritmo de Arena foi o título baixo que naceu o seu primeiro disco e agora presenta o seu segundo traballo, Más allá de las palabras, O artista do que falamos é Tato López, un madrileño afincado en Galicia dende hai xa 16 anos. Para sacar a luz este novo disco deixou atrás ano e medio de duro traballo e moitas viaxes, pois gravouse en cinco estudos diferentes, en el participaron 14 músicos. Ha sido un año e medio de trabajo en cinco estudios diferentes, empezou gravándose en Buenos Aires el año pasado en setiembre, Eh, con, un, ...con unas primeras grabaciones de cinco temas... ...y a través de, ese, de esa grabación... ...porque yo estaba de gira con el otro disco por allí... ...pues ya empezó a moverse la bola... ...para poder grabar el resto ¿no? ...luego vine aquí a, a Santiago... ...y colaboraron pues... Eh, ...artistas como Pablo Sebane... Carlos Freire, bueno, gente maravillosa, No Irán Beltrán, luego fui a Madrid porque tengo también contactos allí y se mueve mucho la música de cantautores. Tato López revelounos que en este novo traballo reúne cancións moi diferentes, pero que sobre todo reivindica o uso da imaginación. Más allá de las palabras, mistura asuntos como a inmigración ou anticapitalismo, con cancións que falan dun tema moi socorrido como é o amor. Por suposto, un contenido en letras importante, En el cual bueno, yo reivindico a través de la primera canción el, el uso de la imaginación, que estamos en una época complicada desde mi punto de vista, porque es muy individual y está todo prefabricado. Entonces, es un disco que reivindica sobre todo ese uso de imaginación eh, en el concepto general del disco, ¿no? Y, y lo que significa la frase más allá de las palabras, que es bastante evocativa, pero que las palabras de una canción lleguen. ah, te impacten en tu vida de otra manera, más allá de escuchar lo que, lo que siempre escuchamos, que son canciones de todo tipo y que no tienen ninguna profundidad. A presentación do seu novo disco terá lugar este Benres ás 8 e 30 da tarde no teatro principal. As entradas levan a venda case dúas semanas, a un prezo de 8 euros, e mercanse no propio teatro. Tras este concerto terán lugar outros por Ourense, Pontevedra e Madrid, pero será no de Santiago, no único no que se reunirán todos os músicos que participaron na grabación do disco. Esa é unha proposta para o seu tempo de lecer, pero velaí teñen outras que xa se recollemos como a sempre na nosa xenda cultural. como falábamos ao principio, estamos moi pendentes do tempo que fará sobre todo mañá para ver como se pode desenvolver esa cabalgata de Reis. As predicións meteorolóxicas recollémolas de Meteo Galicia. Mañá, martes, despertaremos con ceos anubrados, con chubias xeralizadas de tipo intermitente. As temperaturas descenderán lixeiramente e os ventos soprarán do noroeste, moderados no interior e fortes no litoral. O mércores predominarán os intervalos de nubes con chubascos lixeiros. A no terzo oeste onde o ceo comezará a nubrarse con chubias máis persistentes, que se extenderán pola tarde en toda a comunidade. As temperaturas mínimas manteránse e as máximas ascenderán moderadamente. O xoves, Galicia continuará un día máis baixo a influencia das baixas presións. O ceo estará nubrado con precipitacións que serán máis intensas no litoral atlántico. As temperaturas ascenderán, especialmente as mínimas, e os ventos soprarán fortes do sudoeste. Maña martes en Compostela agárdanos unha xornada marcada por chuvias persistentes. As temperaturas máximas e mínimas descenderán e o vento soprará feble do oeste. O mércores volveremos ter un día no que predominarán as precipitacións. As temperaturas van a ascender lixeiramente en xeral e os ventos soprarán moderados do sudoeste o venres amenceremos de novo con chubias que se manterán ao longo de toda a xornada. As temperaturas mínimas aumentarán e as máximas manteránse. O vento soprará forte do sudoeste. E ata aquí o noso repaso informativo deste primeiro LUNS do 2016. Mañá non teremos programa de novas, non teremos informativo, porque toca seguir ese percorrido dos Reis Magos. Ofreceremos yes un programa especial desa cabalgata. Volveremos xa con este espazo no xoves. Graciñas por atendernos e que desfruten desa noite máxica.